Pasamos vilas en los 90. Yeah. Materialismo dialéctico, materia en movimento, nen. Tráioche. Materialismo dialéctico, materia en movimento, yeah. Tráioche mensaxes que non vas a entender, pero si procesar e valas almacenar. Yo, todos son cambios na historia mundial, mas se ti non cambias, quedaste atrás. Comeza a falar da vida real, deixa o Instagram e a puta red social, evolucionas e daste conta de algunhas cousas que te chocan e dis contra. Que pasou aquí? Non sabía nada, agora por fin despertei. Non vou dormir, agora que fago comigo mesmo, que fago para axudar o resto, non entendo. Equivocándome aprendo. Este mundo non precisa máis medo. Este mundo non precisa máis medo. Este mundo precisa botarlle máis medo ao lume. Sube, que chegue ata as nubes. Máis luces, non cruces, non abuses, non te escudes, non te balcume, non me bufes, non te metas nun bucle, se non vas rapiar. Veña, soltate xa. Quero verte bailar, quero verte actuar, quero verte arranxar toda esta merda. Estamos en guerra ca nosa existencia desde que nacimos na terra. E como interpretas os teus problemas é bon sabelo. É bon sabelo. Non o deixes dentro, yeah. Quero saber moito de ti. Canto me deixas descubrir, esme interesante. Un cacho, un anaco, non sabes canto. Desexo che mazo, son un pesado de vez en cando, porque quero logralo, chegar ao horizonte do que fala galeano. Camiñando, dando pasos, non me mova lo marco que está ben colocado. Podes apreciarlo, hermano. A tocar carallo destas dudas e destas confusións. Estou freando a evolución, a non ser que esa duda me leven a decisión. A non ser que esa duda me leven a decisión. Constante transformación, amor, one love and no. Gústame escoitar a túa voz, semido atroz, encantador. Se ti dasme algo eu xo dou por dous. Isto vai por Manoliño e por Ramón. Dadesme forza corazón e aos cabróns voulles envelenar cunha puta ración de ratibron. Movimento da materia constante na esfera, basi ten que bullir a nosa puta clase opeira. De cantidade en calidade así se medra, sempre levando a túa conciencia pa arriba. Materialismo dialéctico, sempre pa diante. Materia en movimento, A historia nunca foi producto de casualidades. Foi o desenvolvemento natural, lógico e consciente do ser humano. Acontecementos debido á necesidade de cambios sociais inevitáveis, incentivados polo gran motor da historia, o avance incontível das forzas productivas.